Bo día a todos e a todas. Agradezolle a conselleira que este presente neste importante debate e que non faga como o resto do goberno galego, que inmediatamente despois da intervención de Feijóo, como fai sempre, vai a comer de balde. Este debate é tremendamente importante, porque estamos a falar duns datos que demostran e afirman unha cuestión que para nós é certamente preocupante. O traballo máis perigoso no conxunto da Unión Europea é o traballo de pescador en Galicia. Os índices de sinistralidade e de mortes demostran que para calquera traballo no conxunto da Unión Europea o que máis risco de morrer ten é aquel que se dedique á pesca en Galicia. Por tanto, este dato debería de ser suficiente para que a Xunta e a Administración tomase cartas no asuntos para mellar a situación. Veremos o transcurso da miña intervención como isto non é así. Durante 2014, nos datos do ISGA, 20 mortos na pesca en Galicia, 55 accidentes graves. Isto quere dicir que nunha población de 4.400 embarcacións con 19.269 tripulantes, o ano pasado morreu en accidente laboral na pesca un de cada 1.000 traballadores. Un de cada 1.000 traballadores. Ese índice é aterrador e debería significar que hoxe estuvésemos facendo algo para subsanar ese sistema. É tan aterrador porque, se o comparamos, por exemplo, co índice de industria, decimos que na industria morre un de cada 100.000 traballadores, un de cada 100.000, resulta que na pesca un de cada 1.000. Por tanto, o primeiro que ten que facer este portavoz é preguntarle a Xunta que está facendo para cambiar esta realidade. E non me vale con que plantexen que está en marcha o plan Vixía, por certo, rematado o ano pasado cos peores datos de sinistrabilidade. Por tanto, se está facendo unha avaliación dos resultados dese plan, se está facendo un plano exhaustivo de cal é a realidade e de por que se deron estas situacións. Nos parece importante que teñen que haber un diagnóstico da realidade, porque ante estes datos non podemos decir que non pasa nada. Non podemos decir que xa se está facendo o que hai que facer, porque o ano pasado foi absolutamente desastroso e tráxico en canto a sinestabilidade no mar. Por lo tanto, o primeiro que ten que facer este goberno é analizar as causas, poñer encima da mesa os informes das investigacións de cada un dos sinistros que se deron no ano pasado. E a partir de aí, tamén elaborar un plano para que isto non volva a acontecer no país. Porque insistimos que estamos 100 veces por encima da sinistralidade en calquera outro sector e que estamos ante o traballo máis perigoso do conxunto da Unión Europea. Un das eivas que tiña aquel plan Vixía é que estaba centrado na responsabilidade dos mariñeiros, nas decisións personais, no seu coñecemento, pero non se falaba nada do conxunto, de como se daban esas condicións de traballo, de como os recursos no mar cada vez máis escasos e os menos ingresos fan que se tomen decisións arriscadas que en outra situación non se darían, de como a administración tampouco axuda, e se somos conscientes da realidade, veremos que a maioría dos sinistros non teñen nada que ver con accións individuais dos traballadores do mar, sino coas condicións de traballo, cos poucos recursos e tamén coa ineficacia dos rescates ou a ineficacia da intervención da Xunta no conxunto da infraestructura que faría máis segura esta actividade. Nos compartimos a iniciativa do Partido Socialista, pero hai alguna cousa que nos parece tremendamente grave. Decisións como a reducción de tripulación é algo que non se pode consentir, que non só vai en contra do traballo e das condicións de traballo, sino tamén da seguridade e da vida dos traballadores do mar. Pero o Decreto 130/2012, polo que se abonan tasas polo salvamento, é unha irresponsabilidade. En términos de seguridade, porque evita que moita xente chame o salvamento para non ter por cabalo, e tamén en términos de que a publicidade que se dá a este país é tremenda. Se comentou aquí, eses 4.200 euros que se lle piden a unha persoa por terse perdido neste país e rescatada, resulta que está facendo unha publicidade en todo o mundo moi perigosa para o noso país. Moi perigosa, porque lle estamos trasladando a xente que ven ao noso país que se ten un percance vai a ter que pagar e que en moitos casos non será capaz de facelo cos seus ingresos. Por tanto, nos plantexamos, temos que mellorar as canles de información e de formación dos nosos mariñeiros, pero tamén os mecanismos institucionais e da administración que garantan que, unha vez que se dá un percance, teremos unha atención rápida, segura e, sobre todo, áxil. Cuestión que non é verdade ante a privatización da maioría dos teses servicios. Cando estamos a falar de que o recurso se pon en marcha a través dun proceso que pensa máis na rendabilidade económica que atender as persoas e os tripulantes. Pero, sobre todo, porque hai necesidade e existen recursos técnicos para poñer en mandos nosos traballadores do mar. Por que non se fai xa un plan para dotar as nosas tripulacións, aos nosos mariñeiros, de capacidades técnicas que evitarían situacións como as que se deron, por exemplo, na ría de Arousa?
Por lo tanto, nos vamos a apoyar esta propuesta, pero lamentamos profundamente que dentro de la Administración no se hiciera nada ante los datos más desastrosos de un sector en cuanto a accidentes graves e mortales en el conjunto del Estado. Más nada y muchas gracias.